primeiro darlle os parabéns a toda a veciñanza dos povos de Cristimil e a Torre, porque despois de moitos anos de pelexa e de discusións, pois o sentido chegou a bo porto e hoxe firmamos un acordo para que este gran castro poida volver a resurxir. Que había un certo conflicto en relación aos terreos e a propiedade deste entorno, deste maravilloso entorno, deste Centro de Cultura Castrexa, e creo que era xusto e necesario atopar unha solución final a este proceso. Eu teño que decir que hubo, por a parte que a min me toca, nos 2 anos que levo na Consellería, hubo unha implicación total e un compromiso total por parte de todos os veciños de San Amaros, que eu quero agradecer expresamente a súa implicación, e tamén, desde logo, unha dedicación total do seu alcalde que permiteu que creáramos un clima no que eu, que ademais tamén veño da política local, creo que no diálogo, ao final, atopan as solucións. Que nós o que queremos desde o Concello, co apoio dos veciños, é que isto sexa un pobo vivo, un pobo atractivo, que a xente coñeza San Amaro, que veña a San Amaro. Estamos seguros que se traemos moitos visitantes, pois este pobo vai a poder prosperar e mellorar. Investimento algo superior aos 240.000 euros, creo que é un acordo moi óptimo para todas as partes. Creo que todos nos sentimos especialmente satisfeitos e reconfortados con este proceso, e agora, o que nos queda é o que decía o alcalde, non? Temos que continuar poñendo en valor todo este gran entorno. Como podedes ver, estamos nun espacio único. Este centro de interpretación se construiu aquí porque realmente este castro é posiblemente, como decía o alcalde, dos máis importantes non só de Galicia, sino do norte peninsular. Por volver a abrir, volver a darlle vida a todo este centro de interpretación, creo que agora sí podemos xa planificar toda a posta en marcha do que son e potenciar o que son as visitas, que non se deixaron de facer en ningún momento, pero creo que desde logo isto ten un gran potencial. Seguir e intensificar tamén os traballos de actuacións arqueolóxicas que vamos a facer tamén no entorno do castro e, como decía tamén o alcalde, mellorar as condicións de sinaléctrica e a accesibilidade. Deixar unha cousa aos veciños, porque eu agora teño que me apartar, que entre xente nova no tema, e que moitas gracias por a comprensión que tuveches, cumpriches o que prometiches, e iso é de agradecer, e é de respetar, e é de admirar. Moitísimas gracias. Agradezco moitísimo a todas as persoas que fixeron posible. Hoxe estamos aquí unha parte en representación, pero hai moitas persoas detrás que fixeron posible todo este proceso. A intelixencia e xenerosidade dos veciños e das veciñas, que eran os lexítimos propietarios destes terreos, foi inmensa, e, por tanto, eu tamén lle quero agradecer moitísimo a súa complicidade, e que entenderon desde o primeiro momento que tiñamos necesariamente que chegar a este acordo favorable para todas as partes.